Saúdos, que tal? Boas tardes. Londres investiga como posible caso de terrorismo un acoitelamento múltiple acontecido nas últimas horas a bordo dun tren na estación de Huntingdon, oeste de Inglaterra. Hai 10 feridos, 2 deles en estado crítico. A policía detivo xa 2 homes por este crime. De momento non descartan ninguna hipótese e o Ministerio do Interior británico pide non especular sobre os motivos deste ataque. En Ribeira está pendente de declarar mañá ante o xuíz o acusado de acoitelar o seu pai. A Policía Nacional detivo preto do lugar dos feitos. A pelexa entre pai e fillo comezou na vivenda e o home rematou cheo de sangue na estrada. Pola gravidade das feridas tivo que ser trasladado na tarde de onte ao Hospital de Santiago. A veciñanza non coñecía a esta familia. O pasamento é un final que, gústenos ou non, a todos nos vai chegar. Iso sí, agardamos que a debida hora. Tocamos madeira. Por iso, os galegos somos precavidos e case a metade teñen pagado xa o seu enterro. Para algúns é un tema tabú, pero o sector funerario é un negocio que cada vez ten máis traballadores e xera máis cartos. Unha das cidades máis caras para a inhumación está no noso territorio. No telexornal debullaremos os gastos do enterro. Eu digo que non. Pagas no un entierro, pagas 14, 15 entierros, una locura. Por desgracia nos hizo falta muy prontito y bueno, pues sí que fue una gran comodidad. Creo que mi madre ya se ha pagado como tres entierros. E hoxe achegámonos a nai de todas as feiras. É a Feira dos Santos de Cerdal en Valença. Celébrase dende hai case 270 anos e foi recoñecida Patrimonio Cultural Inmaterial de Portugal. Nos seus máis de 400 postos podemos encontrar de case todo. A maior parte dos clientes son galegos. A semana comezará cun acontecemento histórico en España. Por primeira vez en democracia, un fiscal xeral do Estado senta no banco dos acusados e o fará exercendo as súas funcións. Será xulgado por revelación de segredos. Está acusado de filtrar datos persoais da parella de Ayuso, a presidenta madrileña. Cumplir fielmente las obligaciones del cargo de fiscal general del Estado. Está todo preparado no Supremo para acoller un xuízo histórico. O fiscal xeral do Estado, Álvaro García Ortiz, senta no banco acusado de filtrar datos da parella de Ayuso aos medios de comunicación. Estoy absolutamente tranquilo. Mentres, dende o PP insisten en que os feitos xulgados son moi graves, que García Ortiz cometeu presuntamente delitos para perseguir un adversario político de Sánchez. Piden que dimita antes de que comece o xuízo. Posiblemente no lo hará. Al 99% no lo hará. Convirtiéndose en el escudo de Pedro Sánchez, en su fiel escudero, ante todos los casos de corrupción que le acorralan a Pedro Sánchez. La corrupción de su familia, la corrupción de su gobierno y la corrupción de su partido. Álvaro García Ortiz enfrontase a unha pena de 4 a 6 anos de cadea e ata 12 anos de inhabilitación. O xuízo desenvolverase en 6 sesións nas que declararán preto de 40 testemuñas, entre eles fiscais, xornalistas, políticos e policía. Ortiz declarará o día 12. A Fiscalía solicita que se arquive o caso. O presidente do Partido Popular falará este domingo con Carlos Mazón para abordar as necesidades da comunidade valenciana e do PP. Esta conversa prodúcese despois de que trascendera que o PP valenciano propuxera a Vicente Mompó, presidente da Deputación de Valencia, como futuro líder do partido e candidato ás próximas eleccións autonómicas. De momento, Carlos Mazón desmente que vai a dimitir ou convocar eleccións a curto prazo. O presidente valenciano insiste nun profundo período de reflexión despois dos apupos recibidos por algúns familiares das vítimas da Dina. El presidente Feijóo y Carlos Mazón van a mantener una conversación en la que van a analizar el contexto político de la Comunidad Valenciana. En esa conversación abordarán tanto las necesidades que tiene la Comunidad Valenciana como las que tiene en estos momentos el Partido Popular de la Comunidad Valenciana.
Os Estados Unidos executan un novo ataque contra unha suposta narcolancha no Caribe e matan outras 3 persoas máis. Trátase da 16ª intervención dende que Donald Trump ordenou o comezo da campaña contra as embarcacións no Caribe e o Pacífico Oriental, dedicadas supostamente ao narcotráfico e operadas por unha organización terrorista designada. Este novo ataque leva 64 os asasinatos extraxudiciais. O secretario de Guerra dos Estados Unidos publicou en redes sociais a operación sen proporcionar probas dos 3 supostos narcoterroristas e da clase de relacións con ningunha organización, como nas veces anteriores. O roubo no Museo do Louvre deixa 2 persoas máis inculpadas, mentres continúan as investigacións para dar ca totalidade da banda responsable e cas xoias desvalixadas. Os 2 novos sospeitosos, un home de 37 anos e a súa parella de 38, negaron a súa participación no roubo. A Fiscalía de París procesounos por complicidade e asegura que xa están detidos 3 dos 4 integrantes do comando autor do roubo de 8 xoias da coroa francesa, valoradas en 88 millóns de euros. As autoridades creen que os inculpados non responden ao perfil do crime organizado. O goberno británico apunta de momento a que o acoitelamento múltiple registrado onte a noite nun tren en Inglaterra foi un suceso illado. Hai 10 pasaxeiros feridos, 9 deles moi graves, e a policía prendeu 2 sospeitosos. O acoitelamento múltiple produciuse nun tren rexional que saíra de Doncaster cara a Londres. As testemunhas describen escenas de pánico e confusión. Unha pasaxeira que xa viña escoitando berros explica que viu un home correndo ensanguentado e que creu que era unha broma polo Halloween, ata que lles berrou que estaban acoitelando a todo o mundo. O tren parou de urxencia en Huntingdon, a 120 km do seu destino, e a pasaxe saiu á carreira. Outro viaxeiro conta que cando fuxía manchou as mans de sangue porque había sangue por todo o convoi. 10 pasaxeiros quedaron feridos, 2 permanecen en estado crítico. A policía detivo no lugar 2 británicos de 32 e 35 anos como sospeitosos do ataque e está os interrogando. A policía británica indicou que, aínda que a unidade antiterrorista apoia a investigación, de momento non hai indicios de que se trate dun atentado terrorista. O ministro de Defensa puntualizou que os primeiros informes apuntan a un incidente illado. As autoridades recordan que a investigación segue adiante e piden que se eviten as especulacións. En Ribeira continúa detido o mozo sospeitoso de apuñalar o seu pai. A disputa comezou no domicilio familiar e rematou co home caendo na estrada cheo de sangue. Está nos calabozos esperando o pase á disposición xudicial. Paula Cantelar. Sí, David, efectivamente, o detido continúa nesta comisaría da Policía Nacional de aquí de Ribeira, pendentes de pasar mañá luns a disposición xudicial, segundo nos apuntaron fontes do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Pero os feitos remontanse ao día de onte, sobre as 2:30 do mediodía, no lugar de Vixán, na parroquia de Carreira, neste concello coruñés de Ribeira. Daquela, un pai duns 57 anos e o seu fillo de aproximadamente 25 iniciaron unha discusión no interior da vivenda na que se atopaban, sendo acoitelado o propio proxenitor polo seu fillo. Logo a discusión pasou ao exterior e mesmo o pai foi por varias rúas deste lugar ensanguentado, rematando logo guindado na estrada principal debido á gravidade das diversas coiteladas que lle proferiu o seu propio fillo. Sobre o seu estado de saúde deste proxenitor sabemos que ten pronóstico reservado, que está ingresado no Hospital Clínico de Santiago de Compostela despois precisamente de ser trasladado desde o Hospital Comarcal de Barbanza. Grazas, Paula. A Policía Nacional detén o mozo da muller de 21 anos que este sábado recibiu un disparo na cara. A bala atravesoulle o rostro de esquerda a dereita. Aconteceu en Leganés. A rapaza de 21 anos foi atendida polos servizos de urxencias no lugar, pero tivo que ser trasladada ao Hospital 12 de Outubro, onde permanece entubada en estado grave. A policía investiga o acontecido como un caso de violencia machista. E un home faleceu nun accidente de tráfico que se produciu de madrugada na estrada que vai de Lugo a Portomarín, ao seu paso pola parroquia de San Xoán do Campo, en Lugo.
O falecido é o condutor do vehículo, un home de 31 anos. O accidente produciuse ao saírse da vía pola marxe dereita e emborcar o coche que conducía. No operativo de emerxencias do 112 participaron o Servizo de Urxencias Sanitarias de Galicia 061, xentes da Garda Civil, de Tráfico, da Policía Nacional e Local, ademais dos efectivos de Protección Civil e os bombeiros de Lugo. O persoal sanitario confirmou o falecemento da persoa no lugar do accidente. Na rúa continúan os problemas ca subministración de auga. Tras os devastadores incendios, a comarca de Valdeorras pide axuda para evitar que a cinza siga entrando nas captacións. Mentres, veciños de distintos núcleos abren a villa e non sae nin gota. Xoel Rodríguez. E iso é, David, precisamente por unha medida que ven de tomar este Concello da Rúa, que é pechar directamente a entrada de auga aos depósitos para evitar que no seu interior se deposite esa cinza procedente dos incendios deste verán e que agora arrastran as augas das choivas. Nos puntos nos que aínda continúa saindo a auga da villa, esta faina mesturada con terra e tamén con esas partículas de cor gris escura, por iso moitos veciños se ven na obriga precisamente de acudir aos supermercados para mercar auga embotellada ou de acudir tamén ao pabillón municipal deste Concello da Rúa para poder asearse. Outro dos concellos nesta comarca que tamén está afectado por esta situación é o de Vilamartín de Valdeorras. Ali xa se tomaron tamén medidas restrictivas con carácter preventivo para limitar o consumo humano de auga ou tamén a auga que se utiliza en electrodomésticos das vivendas. Os concellos desta comarca de Valdeorras piden axuda ao resto de administracións para topar unha solución que poña fin a este problema antes de que cheguen novas choivas. Múltiples zonas da comarca de Valdeorras levan xa varios días sufrindo problemas coa subministración de auga. A causa reside nas choivas das últimas xornadas que, nunha das áreas máis afectadas pola vaga de lumes deste verán, arrastraron cinza e restos dos incendios até as captacións de diversos concellos. Entre eles atópase a rúa, onde hai xa varios días a auga da villa comezou a sair de cor marrón en varias zonas. Desde que empezou a chover así un pouquinho fuerte, pois, claro, agora ven moi turbia. Isto é a consecuencia dos incendios, por suposto, porque, a ver, isto está todo queimado, entonces agora, pois, ao chover baixo arrastra e ven aos depósitos. Ante esta situación que imposibilita o consumo da rede pública, especialmente para asearse ou cociñar, dende o Concello víronse obrigados a repartir auga embotellada entre a veciñanza. Con todo, a previsión meteorolóxica non invita optimismo. Agora precipitacións na zona cara a finais da vindeira semana, polo que os veciños da zona non ven claro unha solución para o problema a curto prazo. Penso que non hai a solución é que deixe de chover. Ou preparar de outra maneira os depósitos, non sei. Vou tratar de poñer uns filtros un pouco fuertes, porque creo que vai ser así todo o inverno, mentras este chovendo vai ser así. A ver, porque a solución non vai ser moi fácil. Na ría de Vigo continúan limpando a vertedura de aceite de palma que se derramou tras a rotura dun tanque no porto de Guixar. Xa estaría recollido o 75% do verquido, que está totalmente confinado dentro das barreiras anticontaminación que se despregaron ao pouco. O risco de contaminación ambiental está descartado. E máis cousas, xa son 300 os usuarios que se adheriron á demanda colectiva contra a Audasa, despois de que o Tribunal Supremo obrigase a concesionaria a devolver os peaxes cobrados durante as obras de ampliación da Ponte de Rande. A Xustiza considera que a Audasa actuou de maneira abusiva. A Asociación de Consumidores en Colectivo presentará a demanda de execución da sentenza nos próximos meses. Os usuarios da AP9 que sufriron atascos durante as obras de ampliación da Ponte de Rande poderán reclamar a devolución das peaxes. Na súa sentenza, o Tribunal Supremo enumera con data, hora e punto kilométrico os 81 atascos graves que darán dereito á devolución das peaxes cobradas por Audasa. O Alto Tribunal considera que a empresa concesionaria actuou de maneira abusiva, xa que mantivo as tarifas, malia que o servizo non se prestaba en condicións normais de rapidez e seguridade. A Asociación de Consumidores en Colectivo prepara unha demanda de execución da sentenza a que xa se sumaron 300 afectados. Iniciar unha demanda de ejecución colectiva para que todos los afectados puedan recuperar el importe de lo pagado de forma indebida y sobre todo los intereses. En torno al 20-25% a más de lo que se pagó en su momento por el importe del peaje. Os usuarios deberán demostrar que circularon pola AP9 nas datas e nos puntos kilométricos establecidos polo Tribunal Supremo e achegar os justificantes de pagamento. Todos aquellos que tengan el OVET, es cuestión de pedir
a la entidad que le facilita el OVED el extracto bancario de los cargos de esas fechas o el extracto bancario de la tarjeta, lo mismo, pedirlo al banco, y con esa documentación por parte del colectivo podemos presentar lo que es la acción de ejecución de esta sentencia. A Asociación de Consumidores en Colectivo prepara outra demanda conxunta a que poderán acollerse as empresas afectadas polos atascos durante as obras de Rande. O presidente da Confederación de Empresarios de Galicia reclama máis operadoras de tren a Galicia para facer a comunidade máis competitiva. Nunha entrevista na Radio Galega, Juan Manuel Vieites afirmou tamén que deste xeito a comunidade gañaría en prezo e calidade do servizo. Nós pedimos calendario para abrir as competencias en liñas que podan liberalizarse, por unha banda, por outra modelos de abonos, bonificacións para colectivos e picos de demanda, e por outra banda compromisos de mellora de puntualidade e reposición de servizos en caso de incidencias, non? Inditex paga o luns o seu segundo dividendo do ano da maior empresa cotizada española. O fundador do grupo Inditex, Amancio Ortega, vai cobrar 1.552 millóns de euros. En todo 2025, a empresa vai repartir 5.225 millóns de euros por un dividendo de 1,68 euros por acción. A repartición está en consonancia cas cifras récord logradas polo grupo dono de marcas de moda no seu último exercicio. Alfonso Rueda referiuse esta mañá á comparecencia de Pedro Sánchez no Senado. Foi no Congreso do Partido Popular de Ponteareas que elixiu a Nava Castro como presidenta local do Partido Popular. Rueda asegurou que Sánchez non contestou as preguntas porque non pode dicir a verdade. O presidente do Partido Popular de Galicia contrapuxo o modelo de xestión da Xunta ca parálise do goberno central. Se tes a cabeza en 1000 líos judiciais provocados ou permitidos por ti mesmo, non tes tempo para gobernar. E, polo tanto, eu quero que cada vez máis nos diferenciamos de todo iso. Quero que, ademais, se vexa a diferencia entre os que ideologizan, polarizan, están todo o día a gresca e os que creemos que gobernar e xestionar o día a día é fundamental. A próxima fin de semana, o 7 e o 8 de novembro, o Banco de Alimentos realizará a súa gran recollida nos supermercados. O cociñeiro Pepe Solla apadriña este ano a delegación de Vigo. O obxectivo é superar os 325.000 kilos de alimentos recollidos na edición anterior para repartir entre máis de 20.000 persoas que o precisan. Mentres os supermercados se enchen con produtos pro Nadal en España, 4,1 millóns de persoas viven en fogares con ingresos inferiores a 644 euros ao mes por unidade de consumo, en pobreza severa. O Banco de Alimentos adianta este ano a recollida de doazóns nos supermercados. Os voluntarios de Vigo estarán en 151 establecementos. El año pasado en esta campaña habíamos recogido 325.000 kilos, pues este año nos hemos propuesto superarlos, que creemos que con la ayuda de Pepe Solla eso va a ser posible. O cociñeiro Pepe Solla é o novo padriño deste banco. Na súa presentación recordou que no mundo desperdíciase un tercio dos alimentos producidos, 1.300 millóns de toneladas ao ano. Boa parte delas tíranse no consumo doméstico. Cada hogar desperdicia 1,4 kilos por semana, ¿no? Es decir, 1,4 kilos estamos tirando. ¿Vale? Si todo eso, si todo lo que tiramos lo destinásemos a alimentación, conseguiríamos alimentar a toda África durante un año. Insistiu no compromiso social de quen pode gozar da gastronomía. Vivimos de la sociedad y tenemos que tratar de devolver siempre a la sociedad todo lo que podamos, ¿no? Y no somos conscientes de que para lo que nosotros es un lujo, una diversión, un ocio o una fiesta, una celebración, para mucha gente es una carencia de necesidad. O Banco de Alimentos de Vigo atende máis de 20.000 persoas en situación de vulnerabilidade de toda a provincia. Os negocios en familia seguen sendo un activo esencial para o tecido empresarial galego. Representan preto do 95% das compañías asentadas na nosa comunidade, isto é, máis de 60.000 empresas.
Si, no seu 25 aniversario, a Asociación Galega de Empresas Familiares pon en valor a importancia deste tipo de compañías para o tecido empresarial galego. Sinalan, entre outros datos, que o 82% do emprego privado da comunidade pertence precisamente a esta sorte de firmas. Firmas que ademais están presentes en todos os sectores, entre eles o téxtil. É o caso de Twins, este taller ubicado en Milladoiro que aposta pola moda sostible e duradeira. As xemelgas Sigi e Xixin chegaron a España dende a China hai 17 anos. Tras pasar por diversos puntos do territorio nacional, instaláronse en Galicia, concretamente en Pontevedra, hai 15. Alí estudaron o bacharelato artístico para despois formarse na Escola de Arte Superior de Deseño Mestre Mateo de Santiago. E no 2021 fundaron Twins, unha marca de moda artesanal e sostible que foi crecendo até abrir o seu taller no 2023. En principio hacíamos cosas en casa, como colecciones muy pequeñitas, también aprendemos de las costurelas, conociendo un poquito el sector textil, y luego en 23, en septiembre, abrimos este taller, donde queremos como para trabajar más en serio, para sacar colecciones más completas. Segundo contan as súas propietarias, o proxecto naceu do seu gusto polas artes e pola moda. Precisamente na roupa, os complementos e outros artículos como baixelas atoparon o lenzo perfecto para expresarse e mesmo contar historias. Ao tempo, Twins ten como obxectivo ofrecer o contrario á fast fashion presente na maioría de grandes tendas da actualidade. Prendas feitas a man que apostan pola singularidade e a sostibilidade como principais valores. Queremos hacer una marca con ropa que sea duradera y que tenga su propia personalidad y que cuenta una historia. Como ya nos gusta arte y nos encantan manualidades, pues para nosotras como la artesanía es la mejor forma de tratar el arte en la moda. De las colecciones hacemos muy pocas piezas o piezas únicas y después con los tejidos, con los retales de telas que sobra, hacemos complementos únicos o bajo encargo. Ademais de ter moi clara a súa identidade como marca, Sigi e Xixin aseguran ter aprendido moito nos 4 anos de historia de Twins. Como unha das principais aprendizaxes, deixan claro un dos aspectos esenciais para desenvolver un negocio familiar como o seu. Darse a coñecer nas feiras locais e aprender doutras empresas do sector. Vamos a diferentes ciudades de Galicia como Vigo, estuvimos en Tui, aquí en Santiago, para dar a conocer la marca, ¿no? Y colaborar con los diferentes profesionales, artesanos y para nosotras está muy bien estar conectada con ellos porque tienen mucha experiencia y cada día aprendemos mucho de ellos. Atendan agora a este dato. A metade dos galegos ten pagado o seu enterro. Isto tradúcese en que máis do 47% dos galegos ten un seguro de decesos. Chama a atención a porcentaxe dependendo da provincia. Ímolo ver perfectamente neste gráfico. Aquí poden ver vostedes como, por exemplo, Lugo, 27% de persoas teñen ese seguro, despois Ourense, 43%, tamén despois a Coruña, 48%, e sobre todo chama a atención Pontevedra, superando a metade da poboación que ten un seguro. Estas pólizas tentan que quede cuberto un gasto que, claro, habería que ter en conta se compensa o pago mes a mes. E imos deternos nesta provincia, porque segundo un estudo da OCU, Vigo está entre as cidades máis caras para inhumación, 6.000 euros, contando todos os gastos que temos aí. Lóxicamente depende onde se contrate. Aquí a maior parte do presuposto vaise o féretro, uns 1.200 euros. Imolo ver agora perfectamente. Ese sería o artigo máis caro dentro do enterro. Este sector cada ano aumenta traballadores e beneficios e hai un cambio de tendencia. As cremacións que superaron os enterros o ano pasado. Tamén hai diferenzas entre as zonas rurais e urbanas. Se as incineracións superan xa os enterramentos en España, na provincia de Ourense, por exemplo, apenas soben do 35%. Ademais, nas aldeas consérvanse costumes xa extinguidos nas cidades, como as esquelas en postes e taboleiros de anuncios. O custe medio dun enterro rolda os 3.700 euros, pero varía moito en función dos servizos contratados e tamén da zona. Aquí un servicio non supera os 3.000 euros, con respecto a Vigo, que pode superar moi fácil os 5.000. Fala da Limia, onde están moi estendidos os velorios municipais ou veciñais que aforran o gasto de alugar unha sala. En empresas privadas estamos falando de que podemos ter que destinar 1.000 ou 1.000 e pico euros nesa sala, donde aquí lle son ou gratuitos ou moi económicos. Os servizos de autobuses extinguíronse durante a pandemia, pero séguese practicando a colocación de esquelas nas aldeas da contorna. Colocar esquelas murales poderá ser 3-4 horas de unha persona cun coche por as aldeas e por as corredoiras das aldeas. A cremación minoritaria aínda nas aldeas leva anos sin alza nas zonas urbanas, superando xa o 50% de media no conxunto de España. Yo no era partidario, pero ahora sí lo soy.
Es mucho más práctico para todo, en general, para la familia sobre todo. Mi familia no mucho, son creencias. Yo personalmente creo que sí que lo voy a dejar por escrito. A metade dos galegos seguen confiando a xestión da morte ás aseguradoras. Recuerdo a mi madre decir que se habían tenido casi que empeñar para pagar el entierro de la abuela, así que me llevó a mí a hacer un seguro. A mí me parece que me sale carísimo pagar toda la vida. Yo creo que mi madre ya se ha pagado como tres entierros. A caixa, os traslados, xestións administrativas, flores e impostos son só algúns dos conceptos que abrangue un funeral. Onte, os cemiterios de toda Galicia acollían a milleiros de persoas para homenaxear os seus familiares falecidos. Hoxe é Día de Defuntos, unha cerimonia máis persoal, onde os fregueses acuden aos camposantos e pregan polos finados. Unha sorte de liturxia para traer ao presente os que xa non están. No marco incomparable da vila coruñesa de Noio, o cemiterio da igrexa de Santa María Nova enchese de vida neste Día de Defuntos, a dos familiares que veñen pregar polos seus seres queridos. Un poquito de diferencia, pero bueno, ayer era alegría, hoy pues es un poquito más triste. Pero bien. Estou aquí, ainda ves mañán, ainda está todo, a verdad que está precioso, está toda a semana ao millón e... Neste cemiterio datado do século XIV, con parte da terra traída de Palestina, conta a lenda, e cuxa igrexa foi declarada Monumento Histórico Artístico en 1973, a presenza dos fregueses era hoxe máis acougada que onte, Día de Todos os Santos. Moita. Eso que ayer choveu, pero houve moita xente, sí. Tanto ayer como hoxe. Un aniño máis, e non hai nada máis que dicir, o cemiterio está precioso e nada máis. As laudas ou lousas sepulcrais inzadas de símbolos identitarios, o baldaquino monumental e os cruceiros góticos deste camposanto énchense estes días de flores e agasallos, como en toda Galicia, para traer ao presente a presenza dos que xa non están. Recuerda mucho, que me lo recuerda todos los días, pero hoy es un día especial de venir aquí, de arreglar la sepultura, de ponerla bonita e todo eso. Porque te acordan os teus. E os que hai pouco que estamos viudas, máis nos acorda. Un pouquiño especial, sí. Sempre estás un pouquiño máis aquí, facendo unha visitiña ou dúas. Si todo ano ves un día, ou todos os días, non é María, nos vimos todos os días. Hoxe vimos máis. Marca a tradición que novembro é o tempo dos mortos, un lapso no que o mundo dos vivos e dos finados volvese a topar a través da beleza das flores, das lembranzas compartidas e do repouso sereno. Un ano máis é o Día dos Defuntos. Case 3 séculos leva celebrándose en Valença do Miño a Feira de Santos, que se alonga o Día de Defuntos. Unha tradición ca que cumpren milleiros de galegos que se achegan a esta localidade miñota na procura de boas oportunidades. Unha feira que supera as demais. Xoan Pereira. Non é unha feira calquera, é a nai de todas as feiras, que se celebra dende o ano 1758, que foi recoñecida Patrimonio Inmaterial Cultural de Portugal. A Feira de Santos é un enorme hipermercado aberto en que se pode atopar de case todo, con produtos típicos desta terra e tradicións singulares, como a dos pericos ou o Domingo das Trocas, unha feira en que maioritariamente os clientes son galegos. Toallas de Portugal ao máis alto nível, venga ver! Un son inconfundibles dos mercadiños portugueses que se escoita amplificado nesta gran feira de Santos que cada ano se celebra na freguesía de Cerdal. Unha tradición que se remonta 3 séculos atrás e foi recoñecida como patrimonio inmaterial. Hai coisas que são típicas, só os encontras aqui. Daí vem gente de todo lado, depois há os comes e bebes, há as concertinas pela noite. É uma coisa, é uma alegria fantástica. Unha cita ineludible para os galegos do outro lado do Pai Miño que cada ano acoden por milleiros na procura de boas oportunidades. Entón que non teñen outras. Moita variedade, moi bons precios e a xente portuguesa que é encantadora. É unha tradición vivir así todos os anos e podemos, vimos a ver que hai por aquí. O evento agocha tradicións singulares como a dos pericos, así se chama unha pera pequena típica desta zona miñota, que este ano non atopamos porque o mal tempo estragou a colleita. Sempre viñan aquí, ainda hoje vêm aquí atrás dos pericos. Mas non hai. Acabaron. O domingo de feira despois de Santos coñécese como o Domingo das Trocas. Un é o día normal, o día da feira, e depois o dia de hoje é o dia das trocas, dos cambios. 400 postos baixos toldos onde se expoñen mercadorías de todo tipo. Algunha chama a atención pola súa rareza. Animales como estes, que non sei que é. Bueno, son curiosos, se ven bonitos.
Non faltan, como en calquera feira que se aprecie, os postos de comida para un xantar típico. É maluco po bacalao. Gosto moito do bacalao, depois temos o polo, mas o que está máis é o bacalao. Actividades como a corrida dos garranos, un cabalo autóctono ou a música das concertinas completan o ambiente desta feira que vale por unha dúcia de mercados. Unha empresa de Vigo é a única de Europa que extrae e comercializa aceite puro de camelia, con moitas propiedades beneficiosas pro cuidado da pel e o cabelo. Cando no século XIX se introduciron en Galicia as primeiras camelias como árbores ornamentais, poucos sabían das múltiples propiedades desta especie. A día de hoxe, ademais de milleiros de variedades de flores, a nosa comunidade produce té e aceite de camelia, un produto moi prezado no Xapón. O cando se dá a coñecer na época das geisas, na Idade Media, que utilizaban pois o aceite para coidar o cabelo, principalmente, tamén para desmaquillarse. Precisamente a idea de producir en Vigo aceite puro de camelia nace nunha viaxe ao Xapón. Extráese das sementes dos froitos e fan falla moitos para producir unhas pingas. Fano aos poucos para garantir a calidade. Unha ou dúas veces ao mes, prensamos esas sementes para fabricar o aceite e así conseguimos ter un aceite sempre moi fresco, moi rico en antioxidantes, que se absorbe moi ben por a pel. A distribución do aceite e os seus derivados faise en farmacias de España e tamén chega a toda Europa grazas ao xigante das vendas en liña que todos coñecemos. Permiten pues eso, fabricar aquí, vender en Alemania, en Francia, en Italia, no Reino Unido, sen preocuparse dos paquetes, con unha trazabilidade perfecta. É a única empresa que fabrica aceite de camelia en Europa para a súa comercialización e tamén para fornecer outras empresas de cosméticos. Galicia é unha das comunidades autónomas con máis persoas centenarias. Destaca especialmente a provincia de Ourense pola súa taxa de lonxevidade, a máis alta de toda España. Un exemplo é Delmira Rodríguez, que cumpriu esta semana os 100 anos rodeada da súa familia. Ela mesma nos conta como foi parte da súa vida. Galicia conta cun elevado número de persoas centenarias, sobre todo na provincia de Ourense. Delmira Rodríguez Durán é todo un exemplo de lonxevidade. Naceu en Cuntis hai xa 100 anos. Acaba de cumprilos hai uns días, rodeada da súa extensa familia no Carballiño e cunha celebración moi especial. Éramos 40. Quantos éramos? 4. O tarta, o pulpo. Delmira repasa con nos parte da súa extensa vida. Para o Carballiño vin aos 30 e pico de anos. Meu marido meu por traballo. Teño 13 netos e 13 netos. Entre os seus segredos de lonxevidade, desayunar leite con cacao ou así, unhas galletas, e comer como de todo. E a pesar dos moi ben levados 100 anos, pois agora a polos 101. Muchísimas gracias a todos. Vale, bien. Os domingos, a Fonte dos Surfistas da Coruña é punto de reunión para un grupo cada vez máis numeroso de deportistas que queda para correr e socializar. A ideóloga do encontro é Adel, unha adestradora persoal italiana que decidiu crear un club de running para coñecer xente nova e compartir un estilo de vida saudável. O primeiro día apenas eran 10 corredores, pero a proposta de Adele foi sumando adeptos e agora hai domingos que se xuntan casi 80. Yo llevo un mes corriendo y bueno, lo vi como una oportunidad porque al final correr sola a veces es aburrido, no te comprometes tanto y por conocer gente, sociabilizar un pouco e tal. Ao final o traballo en grupo e sobre todo polos ánimos en grupo eu penso que son moi importante para tirar en esos kilómetros que costan máis os últimos, así que por eso preferí facelo con xente. Moveos o deporte, pero tamén as ganas de coñecer xente coas mesmas afeccións e intereses. O club está a piques de cumprir un ano, 12 meses de carreira compartida polo Paseo Marítimo da Coruña, que propiciou novas amizades.
Decimos un plan social que permita a la gente, a través de una actividad, que al final es más fácil, igual que ir simplemente a un bar, así intentar de conocer gente es difícil, haciendo una actividad todos juntos ya las conversaciones surgen de forma más espontánea. Facer deporte, liberas endorfinas e ao mesmo tempo tamén liberas endorfinas conocendo a xente, sociabilizando, xente que ten os mesmos intereses que a ti. Por exemplo, eu sou unha persoa bastante sociable, gustoume moita a iniciativa de poder conocer xente nova. A maioría teñen entre 25 e 35 anos, pero o Run de Cous Coruña é para calquera que estea aberto a unha experiencia que non remata ao completar os kilómetros do percorrido. Superado o reto, toca tamén compartir almorzo e conversas ao redor dunha mesa ben provista de viandas. En Sarria levan 3 días dándolle o futbolín ca celebración dun campeonato, un máster que chega este ano a 13ª edición, con 9.000 euros en premios e ca participación de 340 parellas de xogadores, moitos deles procedentes de fora de Galicia. Foi no 1937 cando Alexandre de Fisterra patentou o futbolín, idea que discurriu despois de estar ingresado nun hospital de Barcelona, onde cadrou con outros nenos que, como a él, non podían xogar o fútbol polas feridas sufridas ou quedar sepultado nun bombardeo na Guerra Civil. Despois chegoulle o exilio en Francia e en América, onde empezou a fabricar e a mellorar o deseño dos futbolís. A sorpresa chegoulle cando na transición volveu a España e comprobou que aquí era un xogo estendido e exitoso e que as fábricas de xoguetes apropiáranse da súa invención. Un xogo a carón do que se organizan centos de campeonatos como o desta fin de semana en Sarria. Porque no pobo sempre tuvo moi boa aceptación este xogo e ao final ano a ano sempre siguen saindo novos xogadores e cada ano vamos incrementando o número de parellas. Neste campeonato xuntáronse 340 parellas. O campeón da modalidade de movimento é Tomás, que leva 15 anos xogando. É un xogo de toda a vida que sempre nos gustou e cando coñecemos o que é a competición, pois enganchámonos un pouco a isto, non? Rocío, educadora social que gañou varios campeonatos femininos, tamén xoga o futbolín dende cativiña. Primeiro que che guste, como a todo tipo de deporte. Despois, lóxicamente, pois entrenar, poñerlle ganas, concentración, motivación. A presenza feminina no futbolín é cada día maior. En España hai uns 12.000 federados. Maruja Mayo, Máscara e Compás é a gran retrospectiva que o Museo Reina Sofía lle dedica á pintora galega. Foi unha artista visionaria que reflectiu as preocupacións da súa época. Falamos ca comisaria da mostra, Patricia Molins. Empieza a trabajar cuando se acerca el fin de la dictadura de Primo de Rivera y se acerca el periodo democrático de la Segunda República, ¿no? Y los intelectuales creían que ellos debían de colaborar y liderar con ese cambio democrático, pensando que la cultura y el arte eran aliados necesarios para la democratización y la educación del pueblo, ¿no? El exilio para ella fue también, en un primer momento fue algo positivo porque estimuló su imaginación, ¿no? Le hizo encontrarse con una naturaleza y una población y una cultura nuevas que le gustó mucho poder sumergirse en ellas, ¿no? Pero por otra parte ella estaba sola, sin familia, sin amigos. Fue un caso realmente único de una persona que consiguió vivir de su arte y encima siendo mujer. Veña, pois chega xa o momento perfecto para saber que teñen preparados os compañeiros de Hora Galega para esta tarde. Moi boas, María. Moi boas, pois hoxe na Hora Galega fondaremos no caso de Martiño Ramos Soto, o mestre galego condenado por abusar sexualmente dunha alumna que fuxiu da xustiza. O seu caso máis recente, pero hai máis, e hoxe analizámolos co abogado Alejandro Vega. Tamén analizamos por que consiguen fuxir, pero tamén falaremos das novas que nos gusta contar. Por exemplo, na aldea de Pousada, en Peroxa, naceu Jesús, o primeiro neno en 50 anos. Menuda acollida tivo. Hoxe estivemos cos pais e coa veciñanza, por suposto. E como sempre, como cada fin de semana, traemos as novas do mar, damándonos o patrón maior Sauro e, por suposto, como non podía ser de outra maneira, como cada domingo as receitas de Miguel Mosteiro. Agardamos estamos por vos aquí a partir das 7:30 en Hora Galega.
Grazas, María. Esta noite non perdan Código 092, a primeira serie onde os policías locais reais son os protagonistas. Enfróntanse a casos de todo tipo, son os primeiros que chamamos e os primeiros en chegar. Prepárense, porque hoxe chega a Televisión de Galicia Código 092. Cando a realidade supera a ficción, aparece a policía local. Cada situación é diferente e cada minuto é clave. É un home, un inforocentofe que está con un coitelo cortando as venas e amenazando a xente por ali. O obxectivo é sempre o mesmo, manter a orde. Un pequeno incidente pode converterse nun problema de seguridade e un pequeno xesto pode evitar un conflito maior. Esta noite non perdas Código 092. O servizo nunca para, tamén cando a cidade dorme. Pois xa saben que tamén a información continúa actualizada minuto a minuto na nosa páxina web en g24.gal.